A reforma integral da Praza de Abastos de Noia iniciarase nos primeiros meses de 2022. Así o anunciou o alcalde Santiago Freire unha vez adxudicadas as obras. A remodelación do inmoble, na que se investirán máis d'1 millón de euros, que serán financiados ao 50% pola Xunta e o Concello, permitirá consolidar a Praza de Abastos como motor do comercio local, dándolle unha imaxe máis moderna e reordenando o espazo comercial, mantendo a súa morfoloxía actual. A intención do Concello é que a reforma se execute por fases, para interferir o menos posible na propia actividade do mercado. Ven de adxudicarse fai escasamente uns días a rehabilitación e reforma da Praza de Abastos de Noia, unha reforma que vai a supoñer un investimento de máis de 1.100.000 euros. Imos a ver como ao longo dos primeiros meses do vindeiro ano 2022 pois se inician esas obras de remodelación que se van a facer coordinadamente ca actividade que se desenvolve na praza. Para elo mantivéronse xa varias reunións ca directiva da USPAN que xestiona a Praza de Abastos, pero vamos a seguir mantendo reunións informativas cos praceiros para chegar a acordos e organizar as obras de maneira que non interfiran no funcionamento da mesma praza. Nos últimos meses xa se realizou outra actuación complementaria no mercado, que supuxo a instalación dun ascensor, que permitiu mellorar a accesibilidade do edificio.